La Fundación Paideia de A Coruña acogió la presentación de la tercera edición del Atlas Urbano de la Sostenibilidad en Galicia, un proyecto impulsado por Economía Digital para medir los principales indicadores vinculados al bienestar, la evolución económica y la calidad ambiental en las 7 ciudades gallegas. El trabajo, coordinado por el sociólogo José Gabriel Vázquez, amplió el ámbito de estudio en su última entrega, integrando también en el análisis las áreas urbanas. El análisis permite conocer la relación de las urbes con sus municipios más próximos y dibuja una Galicia con una estructura urbana policéntrica, expansiva y sin una gran metrópolis de referencia. Y este año, en este ejercicio de evolución que está tomando este proyecto, hemos decidido tocar la Galicia urbana real, más allá de las ciudades. Es decir, las áreas urbanas de las 7 ciudades gallegas, ¿no? Porque también veíamos que se analizaba poco, ¿no? Con la importancia que tiene. No estamos hablando de las comarcas, no estamos hablando de las áreas metropolitanas como objetivo de crecimiento, y lo explicarán mis compañeros ahora, tampoco las áreas funcionales, las áreas urbanas funcionales, sino que nos guiamos por los flujos de actividad, por la movilidad de la ciudad con su entorno urbano. Y hay unos municipios claramente que destacan sobre otros, ¿no? Creemos que esa es un acercamiento y una foto que muestra una realidad que es la realidad de la interrelación de la ciudad con sus municipios limítrofes, con unos más y con otros menos, ¿no? Por eso es una propuesta que mis compañeros lo explicarán, creo que es una propuesta interesante, ¿no? Nesta edición tamén estamos analizando os indicadores das áreas urbanas, desas metrópoles arredor das cidades. Gabriel, unha cousa que nos chamaba a atención, as que xa hemos podido ler os resultados do Atlas, é que en contra do que históricamente pensamos, é certo que os resultados que arroxa o estudo o que nos di é que cada vez é menor ou se vai difuminando máis, polo menos en términos económicos, esas diferencias entre o rural e o urbano, porque precisamente nos ámbitos máis rurais xa hai dinámicas urbanas. Exactamente, como decía Julián, este foi un acerto incluir, porque, como todos sabemos, é difícil, ou é común, mellor dito, que unha persoa pode traballar en un sitio, alimentase en outro, fai o ocio en outro municipio, é dicir, o concepto de urbe é expandido, como sale nestes resultados. Ese foi un acierto. Julián encargounos esa conceptualización de ir máis alá, porque esas interaccións, que foi o que se mediu neste Atlas, foi o que se mediu esas interaccións, e, como tamén di Julián, non son as definicións administrativas, non son as comarcas, nin incluso as áreas que define o IGE, senón as que nos saliu ao equipo de CQU, esas interaccións, esas intercomunicacións, eses fluxos, tanto económicos como de mobilidade, deron lugar a estas áreas que conformamos en este Atlas, que son propias deste Atlas. Ao longo de todos estes anos, destas 3 edicións, houbo cousas que foron cambiando, moitas afortunadamente mellorando. É certo que en demografía as cousas varían pouco por agora en Galicia, porque seguimos tendo unha demografía envellecida, incluso inda que hai determinados núcleos urbanos que van atraendo máis emigración, pero os datos non cambian moito. Non, de feito, isto xa, o ano pasado, xa tocamos un pouco a rebato neste apartado de demografía, en esta ocasión metendo os saldos vegetativos, metendo o tema da migración e tal, volve a ser un problema o envellecemento. De feito, a previsión do IGE para o 2028 xa supón que de todas nestas áreas, sobre todo nas cidades, decrece a población. Neste caso, hai algunha que non decrece polo efecto da migración, pero o saldo vegetativo en todas as áreas analizadas, o saldo vegetativo, é dicir, mortes, menos nacementos, perdón, menos defuncións, é negativo en todas as cuestións. Xa o saben, agora mesmo o CIS
cataloga a vivenda como a principal preocupación da cidadanía. Aquí o que vemos máis ou menos nos resultados do Atlas é que na Galicia urbana hai case como dúas vertentes, non? Uns puntos nos que efectivamente hai gran presión para encontrar vivenda e outros puntos nos que o problema tamén está nun parque moi envellecido. Sí, o do parque envellecido é xeral, en todas as áreas analizadas. Máis do 84% das vivendas teñen máis de 20 anos, o cal, claro, desde o punto de vista da efectividade enerxética, etc., pois supón tamén unha chamada, un punto de tensión que se empeza a notar en canto a prezo de vivenda, a prezo de aluguer, se nota sobre todo en Coruña e Vigo. Mais aínda, como vamos a ver no apartado de turismo, ahora cos pisos, as vivendas dedicadas a turismo, non? Esa Galiza de dúas velocidades da que sempre falamos notase ou é moito máis fácil de advertir neste apartado con estes datos. Sí, totalmente. Aquí é onde, dentro da singularidade, dentro de unha Galicia propia, como a urbanidade propia, que me vou a concluir, aquí é onde se notan as diferencias das dúas Galicias, claramente o eixo atlántico, ou sobre todo Coruña, Vigo e Santiago, pois conforman o pulo, en ese sentido, os que tiran do carro, por así decirlo, de unha forma alegórica tamén. Aqueles que nos toca decidir os designios da administración, pois traballamos coa realidade que está reflexando esta enquisa, basicamente. Eso significa pois que temos por diante retos que tamén aquí se marcan, que non son nada doados de afrontar nin de superar, todo o que ten que ver con dar unha resposta áxil e equilibrada ao mercado da vivenda. Por outra parte, todo o que ten que ver coa mobilidade entre as cidades galegas e as súas áreas periurbanas, pero tamén entre as propias cidades galegas. Está dous eixos tamén constatados aquí, que é un problema estrutural de Galicia, difícil de afrontar, pero que hai que afrontar. A Galicia de dúas velocidades, o eixo atlántico ben comunicado e o eixo interior moi mal comunicado. Por non falar das pésimas comunicacións ferroviarias da que adolecen precisamente os dous eixos, Lugo-Ourense, Coruña-Ferrol. Temos por diante, polo tanto, problemas difíciles de afrontar, pero que, en primeiro lugar, hai que constatar e hai que certificar. Eu creo que este documento así o fai. Analizamos a través de unha comisión interdepartamental absolutamente todos os eixos, e dentro dos eixos tamén falamos de a planificación urbana, centrámonos no que é a vivenda en sí, o que é a poboación, a instalación das empresas, a axilidade como a administración, a simplificación e despois cal é o resultado para decirlle ao resto non só dos galegos, sino dos que están fora, que poden virse para Galicia, porque en realidade temos boa calidade de vida. E iso dánolo a economía, técnolo que dar, efectivamente, tamén o transporte. Temos que cambiar certos modos, e aí está o transporte público. E aquí, pois, unha tirada de orellas para os homes que, efectivamente, nun transporte público ves mulleres de todas as idades, pero só ves estudiantes, homes ou xubilados. O resto decidiron que para eles, con eles o transporte non vai. Eso simplemente como anécdota. Pero despois que temos que facer compatible, sin dúbida, o desenvolvemento económico e o benestar. La tercera edición del Atlas Urbano de la Sostenibilidad en Galicia ha contado con la colaboración de la consultora Cecubo y ha recibido el apoyo de las diputaciones de A Coruña y Lugo, así como de las empresas Sogama, Iberdrola, Reganosa, Espina y Viacua. El trabajo completo puede descargarse en la página web de Economía Digital Galicia.